Que tal? Boas tardes. As autoridades sanitarias prevén que vai aumentando a incidencia da gripe e con ese motivo están dando facilidades para que a xente se vacine. Entre elas, a apertura dos hospitais durante toda esta fin de semana para unha vacinación extraordinaria contra a enfermidade. Citan 33.000 persoas de entre 60 e 69 anos ante o inicio precoz da vaga epidémica. En principio gripe, teremos tamén a do VRS, a do COVID darse aos pacientes que son de grupos de risco, tamén os inmunodeprimidos que veñan. E o tempo volve ser protagonista. Ata as 3 da tarde está activado un aviso amarelo por chuvias intensas nos concellos da faixa atlántica. Tamén hai outro aviso amarelo activo no mar por vento do suroeste que pode chegar a forza 7. Mañá a situación mellorará. Toda a mañá leva chovendo. Sí, eu fai un pouquiño vim aquí e pegou un chaparrón que me tía medo. Me gusta, que Brasil é muito sol, muito calor e aqui muito fresquito, me gusta muito. En o Galicia Noticias imos coñecer a iniciativa dun grupo de comunidades de Montes de Rianxo. Son concretamente 6 comunidades que forman parte da plataforma pola defensa do monte. Empregan cabras para manter o monte coidado. Levano facendo 2 anos e con moi bons resultados. Os animais poden chegar a lugares inaccesibles para a maquinaria, polo que o seu labor é fundamental para manter o terreo limpo. Económicamente axudan moito as comunidades porque aforramos traballos do que ti ben dís de desbroces, non? A parte de desbroces en zonas máis abruptas onde, por exemplo, un tractor non é capaz e sería de forma manual, non? O incendio dun camión obrigou a pechar esta mañá a A52 á altura do concello de Trasmiras. O lume xa está extinguido e non se rexistraron persoas feridas. O camión transportaba uns 270 motores dende Francia cara a Vigo. O 112 Galicia recibiu aviso ás 4:50 a través da chamada dun particular que alertou da presenza do vehículo en chamas. Despois da comunicación, foron informados do ocorrido os bombeiros de Xinzo e os de Verín, e máis os axentes da Garda Civil. Polo momento, a autovía continúa cortada. Están nestes intres tentando retiralo da estrada e está habilitado un desvío. Cae a banda do Calote da Estampiña, con máis dunha vintena de vítimas en Galicia. Os autores operaban por toda España, escollían sobre todo xente de idade avanzada para cometer os delitos e mesmo chegaban a empregar a violencia e a intimidación. En Galicia hai afectados na Coruña, en Oleiros, Carballo e tamén no Milladoiro, tamén no Porriño, Cambados, Mos e Marín. En total lograron roubar máis de 50.000 euros. Na operación detiveron 6 persoas e están investigadas outras 3. Xa lle lo contábamos en titulares, os hospitais abren toda esta fin de semana para unha vacinación extraordinaria contra a gripe. Citan 33.000 persoas de entre 60 e 69 anos ante o inicio precoz da vaga epidémica. Demetrio Morenza. Sí, os hospitais das 7 cidades galegas vacinarán hoxe e mañá, en horario de mañá e de tarde, a todas aquelas persoas que foron citadas nos hospitais comarcais. Decidiron concentrar esa vacinación hoxe, sábado. Citouse a persoas de entre 60 e 69 anos de idade, ao redor de 33.000 persoas que non foron citadas con antelación para poder vacinarse nos seus centros de saúde. Con todo, informan dende o Sergas que todas aquelas persoas que estén nestas franxas de idade e que non recibiran esa citación, que saiban que nas próximas datas recibirán outra citación para poder si vacinarse nos seus centros de saúde. Un último impulso para vacinar a maior parte da poboación ante o que pode ser xa nas próximas xornadas ese brote máis forte da gripe en Galicia. En principio gripe, teremos tamén a do VRS, a do COVID darse aos pacientes que son de grupos de risco, tamén os inmunodeprimidos que veñan. Estaba coidando a meus pais, entonces como estaba con persoas maiores, e agora sigo. Polo momento, foime ben. Por prevenir. Funciona? De momento sí. Hombre, si a mí nunca me hizo daño, no te voy a decir. Hay gente que a lo mejor a mis hermanas la tiraron para cama. A mí nunca me hicieron daño. Máis cousas, veciños e comerciantes exixen solucións para unha casa en ruínas no centro histórico de Lugo. O inmoble leva 3 anos valado porque houve varias derrubas, a última a do teito. A casa está nunha das zonas máis visitadas da cidade, no corazón do centro histórico, rodeado de bares e de restaurantes. O Concello mesmo non descarta a súa expropiación.
Unha árbore que sobresae do valado, a carriza da fachada, pero sobre todo o burato no teito evidencian o paso do tempo, o estado ruinoso desta casa situada no corazón do centro histórico de Lugo, na Praza do Campo, desespera a veciños e hostaleiros. Entón, bueno, xa levamos varios anos peleando con eso, porque, se non me equivoco, caeu no 2022, e desde esas, bueno, pues está así apuntalada, que foi o que fixeron, que é un pouco, pois, como podedes ver, un desastre. Como já caiu, pode cair outra vez, então há que arreglar isso. É moi urgente. Sí, no, si isto se leva así leva moito tempo abandonado, moitísimo. A casa está rodeada de restaurantes cuxos clientes teiman en sentar na terraza por se cae algún cascallo. De que, por exemplo, na terraza costalle sentarse porque, claro, os días malos, sobre todo, de aire ou choiva ou así, pois pensan que o mellor lles pode caer algo encima. Entón, bueno, sí que é un peligro. Eu escuito a xente que pasa de turista, que sí que miran e dicen, pero como pode estar isto así, aquí no medio da cidade? Problemas de seguridade, salubridade e mala imaxe para o centro turístico da cidade. Algúns negocios xa denunciaron os propietarios, tamén a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros. Multas, ordes de reparación, pero nada funciona. A imaxe da propia zona, estamos no corazón do casco histórico de Lugo, ao lado da fonte de San Vicente. O sea, estamos nun sitio totalmente paradigmático do casco histórico e non é moi normal que isto este así despois de anos e máis anos. Veciños e hostaleiros exixen unha solución. O Concello estuda agora expropiar o inmoble. Leis autonómicas que permiten isto, permiten que unha casa en ruínas sexa expropiada por un concello pola metade do seu valor catastral, ou sea, por unha propineja, e que despois se podería darlle novo uso, rehabilitalo ou vendelo coa obriga de rehabilitar, etc. O sea, mecanismos existen, o que hai que facelo, o que falta é a vontade. Tirar non poden tirar ahora, que ten que xarme a fachada, todo eso. Pero facese cargo o ayuntamiento e os outros nos fan cargo, coller, pasarlles a factura. A casa conta con elementos catalogados na súa fachada como cornisas, balcóns e portas. A erosión do mar ameaza a estabilidade dunha urbanización construída a pé de praia no concello mariñao de Barreiros. É o que indica un estudo realizado polo Servizo Provincial de Costas para remodelar o paseo marítimo de San Bartolo. O informe engade que será necesario expropiar parte do xardín do bloque de vivendas para recuar o paseo. A urbanización construída hai 30 anos na praia de San Bartolo, en Barreiros, encóntrase agora en perigo. A erosión do mar fixo que se acurtase a distancia que separa o bloque de vivendas da liña costeira, tal como advirte un estudo xeotécnico realizado polo Servizo Provincial de Costas. Evidentemente, isto ao non ser un acantilao resistente, pois non... Isto vai pouco a pouco desfacéndose. Todos sabemos os que vivimos aquí, os que nacimos aquí, pois que eso non foi de agora, eso era de sempre. Todo aquilo era o campo da festa. O campo da festa, unha cual se efectuou unha venta a unha entidade privada, pero a erosión era sabida. O informe sinala que para garantir a estabilidade da urbanización vai ser necesario recuar o paseo marítimo. Para iso, haberá que expropiar parte da zona xardinada do bloque de vivendas. La solución que pretenden dar es una solución que es a corto plazo, o sea, no va a solucionar nada, porque el retranquear el paseo significa que se va a solucionar temporalmente esto, pero dentro de X tiempo, más o menos, se va a producir otra vez esa erosión y vamos a estar igual. Xa non se pode acceder á playa, xa non se pode acceder a esa playa, hai que acceder de marea baixa, e baixo ningún concepto se pode acceder por donde as baixadas que ten a playa, de ninguna maneira. Como se pode solucionar ese problema? A solución dese problema é pasar todo o que é o paseo para outro lado, máis para arriba, e esa edificación ou demolela e facerla máis para arriba. Ademais de recuar o paseo, o proxecto contempla tamén suprimir os miradoiros e deixar o areal sen accesos, tal como se encontra por seguridade dende hai 5 anos. En Brión, unha enchente do Sar derrubou parte da ponte de Vidaloíso. Vai para 3 anos daquilo e a ponte segue pechada ao tránsito e a veciñanza reclama solucións. Así baixa o Sar por Vidaloíso, en Brión. A forza do río arrastra a madeira das ribeiras e a ponte de Ollos Estreitos impide o paso. Nin os veciños que eses atascos foron provocando danos na estrutura e creen que agora a ponte ten risco de caer. De non sacala
A leña, seguramente co temporal, entrou algún pau de punta e tirou. Vai facer 3 anos. O sea que caeu, empezaron a caer as pedras das bases. Cada inverno máis, e agora xa está, que xa o cemento se ve blandeado para baixo. Así que o Concello decidiu pechala por seguridade en 2024. Ao cortala, cortouse a mellor conexión que tiñan en Vidaloíso para chegar a Santiago. Acorta la mitad de camino para Santiago. Nosotros somos 3 en casa y hacemos 10 kilómetros cada uno más al día. Pero para eles o maior problema é que este era o acceso máis cómodo. A outra entrada a Vidaloíso é estreita e din que os vehículos grandes teñen difícil o paso. Ali na aldea é moi estreito, hai murallas por aquí, murallas por ali, e non hai... É que non temos salida da aldea, nin entrada, que non entran nin bombeiros, nin ambulancias. E fai pouco tempo viñeron aí por un señor e non pasa. Pasa, pero rozando nos espellos, cerrando os espellos e tal. E alertan de outro risco. A ponte está cortada, pero cruzan a moitos paseantes. Nós non cruzamos. Os veciños non cruzamos, veñen os de fora, nós non. Eu non paso, desde logo, Eu non paso porque, o que sei, como ves, ao mellor igual, cando te descuidas vas polo río abaixo. O Concello traballa nun proxecto para refacer a ponte, pero levará o seu tempo. Explican que está catalogada, así que Patrimonio pide reparala e Augas de Galicia aposta por construir unha nova estrutura que evite os atoamentos. Cando acorden a mellor solución, terán que buscar financiamento. Calculan que precisarán polo menos 650.000 euros, así que piden paciencia ata que poidan restaurar o paso por aquí. O consumo de drogas de deseño é residual en Galicia, pero existe. Son drogas elaboradas en laboratorio e o catálogo é amplo. A presentación é atractiva, con colorido e prometen efectos lúdicos moi buscados. Parecen inofensivas, pero en realidade agochan auténticos perigos para a saúde. Rosas, brancas ou de colorinchos, en pílulas en pó ou líquidas, apetecibles á vista, sobre todo para xente nova. En principio, os novos son os que lles gusta máis experimentar. Moitas deste consumo é un consumo aínda experimental, de que queren probar cousas novas. As organizacións criminais que se dedican a isto tamén intentan darlle unha apariencia inxenua, non? Ou como máis chamativa. Se suele vender como que non fan daño, como que non son tan adictivas. Fan verdadeiras campañas de marketing. Fentanilo, Chensex, Spice, Tuxio ou cocaína rosa, nomes exóticos, pero que teñen máis do mesmo. Tratan de ter os mesmos efectos que a cocaína. Hai outras como os cannabinoides que tratan de emular os efectos do cannabis. Hai outras que van a ser os novos opioides, que son tamén similares á heroína, pero máis potentes, como o fentanilo e outros derivados do fentanilo. O risco importante é que moitas veces non saben que están consumindo, porque son laboratorios clandestinos, non ten controles de calidad. O consumo de drogas de deseño é aínda residual aquí en Galicia, onde o alcohol, o haxís e a cocaína seguen liderando o mercado, pero a hora de consumir todo vale. Mezclas desde ketamina, analxésicos de uso veterinario, o popper, que non deixa de ser un limpiador de metales, e se utiliza tamén combinado con alcohol. Axuda o prezo, son baratas de producir, de distribuir e tamén de comprar. Máis viaxes a máis velocidade e por menos do que custa unha copa. Unha pirula, como se conoce no ambiente de consumo, pode rondar, depende da fama que teña, pode ir desde 3 euros, 5 euros a 10 euros. 15, se é unha que teña unha fama ou os seus viaxes que provoca. Fabrícanse sobre todo en laboratorios de Europa Central, pero as relacións entre estas organizacións e os grupos que operan dende América do Sur é cada vez máis estreita. Estas mesturanzas fan que se aproveiten os canales de introducción de uns e outros para ben traer un produto farmacológico de alá dos países do oeste e ao mesmo tempo de aquí se trasvase cocaína hacia lá. Confirman os alixos cada vez máis multicolor, con coca rosa ou branca, heroína, haxís ou esas pílulas que son auténticas bombas que poden levar á morte. E hoxe estamos pendentes tamén do tempo. Ata as 3 da tarde está activado un aviso amarelo por chuvias intensas nos concellos da faixa atlántica. Tamén hai outro aviso amarelo activo no mar por vento do suroeste que pode chegar a forza 7. Andrea Otero.
Sí, o noroeste da provincia da Coruña está en aviso amarelo por temporal costeiro porque, como di, se agardan refachos de vento de forza 7. Tamén todo o litoral da provincia de Pontevedra, así como o suroeste e mailoeste da Coruña están en aviso por fortes chuvias, porque se falamos de precipitacións para hoxe agardábanse rexistros de ata 15 litros por metro cadrado acumulados por hora. Iso sí, se falamos de temperaturas, vanse manter estables. Feito, saímos xustamente agora a facer uns recados aquí pola vila, caeu-nos o diluvio universal, hasta me entraron auga por encima das botas. O sea, moito, choveu moito. Toda a mañá leva chovendo. De momento, agora dá un respiro. Sí, eu fai un pouquiño vim aquí e, pegou un chaparrón que me tía medo. Gusta. Que Deus não manda mais chuva. E não tem pena de nós outros. Un dos buques de vigilancia marítima con base na Escola Naval Militar de Marín fixo escala esta fin de semana no peirao de Ribeira. Trátase do patrulleiro Tabarca, un navío da Armada en servizo dende 1981 que recibiu visitas do público durante este venres e tamén durante esta mañá. 44 anos de servizo contemplan o patrulleiro Tabarca, que no 1981 incorporouse á Forza de Acción Marítima de Ferrol. Con base na Escola Naval Militar de Marín, o navío desenvolve maioritariamente labores de vixiancia marítima. Habitualmente as súas operacións esténdense durante unha semana e veñen seguidas dunha escala como a que realizan esta fin de semana en Ribeira. As paradas permiten á dotación do navío repoñer forzas antes de volverse a ir ao mar, pero tamén sirven como unha oportunidade para abrir o buque a visitas e dar a coñecer o seu funcionamento. Las paradas las hacemos sobre todo siempre en los pueblos de Galicia, siempre que podemos, para dar a conocer la Armada, el patrulleiro Tabarca, y que la gente tenga la oportunidad como ahora de ver un barco de la Armada. La semana es intensa, hay poco tiempo de descanso, trabajamos bastante la verdad, pero bueno, se van llevando bien, al final es una semana solo, se aguanta y después ya paramos en puerto, que aparte de dar jornada de puertas abiertas, pues la gente aprovecha para conocer los pueblos gallegos y descansar tamén. Neste primeiro día de visitas son xa centos os interesados que acudiron ao peirao de Ribeira para coñecer máis de cerca o funcionamento e a tripulación deste buque Tabarca. Entre eles, os máis ilusionados foron os rapaces e rapazas da zona que, acompañados polos seus mestres, tiveron unha xornada de aprendizaxe no mar. Deixaron tocar así a cousa para, así a rosca para mirar así todos os metros de profundidade e subimos casi hasta donde a antena. O que máis me gustou foi o cañón. Tiñan unha balsa para rescatar a xente que se caía e tamén que cando caían pola noite que tiñan unha luz. Aportalles moito, ademais gustalles, motivaselles, entón, pois nada, aquí estamos. Tamén é importante complementar as saídas e aproveitar estas oportunidades, a verdade. Para aqueles interesados en coñecelo, o patrulleiro Tabarca continuará recibindo visitantes esta tarde entre as 4 e as 6 e mañá entre as 10 e a 1. Quen quere venirse a navegar con el Tabarca? Os veciños de Suevos, en Arteixo, enfróntanse cada día ao continuo ir e vir de camións entre as súas casas. Levan anos padecendo esta situación que din cada vez é máis difícil de soportar. Temen que un día se produza un incidente. E a banda sonora que soporta a diario a veciñanza que vive a carón da estrada que atravesa a parroquia de Suevos, en Arteixo. O ano pasado paseiro moi mal, porque hasta tiña unha señora, miña sogra, que tiña 101 anos, e non podía cruzar. E teño nenos pequenos. E daquelo isto é horrible, porque é todo o día, todo o día. A xente empeza a traballar ás 8:30 da mañán, e hasta a noite están seguido traballando as hormigoneras e as bañeras, e veña seguido. Eles entran por ali por Veñen de Sabón, entran por ali por Rañobre e suben por esta carretera. Son camións de gran tonelaxe que traballan nas obras dos túneles do acceso ferroviario ao porto exterior da Coruña. Que vayan polo porto exterior, que os metan por dentro do porto. Ou senón, que fagan un acceso á carretera do porto exterior e que o tráfico pesado pase por ali. Denuncian que circulan a gran velocidade nun treito limitado a 40 km por hora, nunha vía sen beiravías nin beiras rúas. Vou andando pola miña man e teste que meterxe logo pa a leira, porque ven un de arriba e outro de baixo e non tes pa onde meterte. E a veces métense aquí na nosa, algún aquí na entrada. Que estos camións mira, unha costa, eu por onde paso? Por onde pasas aquí? Non tes unha acera.
Saír da casa para ir ao parque cos nenos ou ao centro cívico é un risco. A veciñanza di sentirse abandonada polas administracións. Despois aquí poñen prohibido baixar camións, puxeron aí unhas señales, pero claro, aquí non ven nadie a decirlle, oye, que aquí non podes pasar por aquí. Reclaman medidas que lles permitan recuperar a seguridade na principal vía de comunicación que ten esta parroquia. Se facemos unha media, tráfico colle cada mes en Galicia a cousa dun 100 de condutores que sobrepasan en moitos límites de velocidade permitidos. No primeiro semestre do ano puxeron 651 sancións por exceso de velocidade grave ou moi grave e somos, segundo a DXT, a cuarta comunidade con máis denuncias por iso. Con sinais ao bordo da estrada, con pintura na calzada ou con avisos luminosos. Da igual como non lo advirtan, que parece que nos custa respectar os límites de velocidade. Pasan a bastante máis velocidade, a 60, a 80... Claro, que pasan a moita velocidade, iso non é normal. El mismo de noite pasou un coche por aquí que non sei a velocidade que iría, pero bueno, iría a 100 polo menos. Parece unha pista de pruebas. É o que hai aquí, en esta zona. O sea, aquilo en vez de ser aquilo que hai ali, fora un radar xa estaba. Refírese ao indicador de velocidade que ten instalado na rúa, que avisa, pero non multa. Se a idea é que só aprendemos polas malas, a receita chegou o ano pasado a máis de 312.000 galegos. Galicia é a cuarta comunidade en multas por exceso de velocidade, case 3 de cada 4 sancións. Se non excedemos en máis de 20 km/h en vías urbanas ou de 30 en interurbanas, será unha multa económica, pero a partir de aí... A partir de aí se vai por tramos de 10 en 10 km/h. Por exemplo, de 71 a 80 pues son 2 puntos, 81 a 90 4 puntos, de 90 en adiante 6 puntos. Se o exceso é moi elevado, pode ir a disposición judicial por un delito contra a seguridade viaria. E aí xa que ten unha condena de privación de libertad, suspensión de permiso de conducir. No primeiro semestre do ano xa perderon puntos por velocidade case 19.500 condutores galegos. E parece que somos dos que tropezan coa mesma pedra. Basicamente, suelen ser bastante reincidentes. O que ten sancións normalmente non che ven porque perdeu 4 ou 6, normalmente perdeu bastantes máis. Digamos que non perciben que vaya a ser unha causa de accidente nin que pode ser un agravante de consecuencias en caso de accidente. Unha falsa confianza porque entre o 10 e o 15% dos accidentes son resultado directo da velocidade. O ano pasado colleron nas estradas galegas 1.270 condutores con excesos graves ou moi graves. 25 pasaron pola vía penal. Atopar praza de aparcamento non é tarefa sinxela en moitas localidades. En Ourense, por exemplo, hai lista de espera en varios destes recintos. A ausencia de aparcadoiros disuasorios complica unha situación que, en cambio, foron quen de resolver nas vilas. É o caso de Celanova, de Verín e de Xinzo da Limia. O Concello de Xinzo de Limia conta con 5 aparcadoiros gratuitos espallados por distintas zonas da vila. Total de en parques gratuitos, que son todos gratuitos, sobre 525 plazas. Con a vila que estamos aí rondando os 10.000 habitantes, está ben, é un porcentaxe alto. Estamos a traballar sobre un aparcadoiro máis de unhas 200 plazas. Para conseguir os terreos, o Concello ten que negociar. Trátase de solo urbano que o Concello arrenda por 5 anos aos seus propietarios. Os aparcadoiros atópanse en zonas con actividade comercial, sanitaria e administrativa. Trátase, din, de que atopar estacionamento non sexa unha odisea e ao mesmo tempo se facilite a actividade diaria dos cidadáns. Moitos dos vehículos que chegan ata aquí fano dende localidades próximas ou mesmo dende Portugal. Os aparcadoiros gratuitos como estes convertéronse nunha necesidade para veciños e visitantes, sobre todo nas zonas máis céntricas. Sí, utilizo, sí, é fácil. Aparcar afuera, por marchar. Aparquei xa agora aquí, neste sitio. Neste sitio está ben para aparcar. Se tes nenos, aparcar preto da carretera é perigoso, se tes un aparcamento moito mellor. Ou xa os días de choiva tamén. Eso sí, hai que entran e salen coches todos os días, eso é, pero bueno, está ben.
está ben, aquí para eso non hai problema. Xinzo de Limia é un exemplo dunha situación que se repite noutras vilas da provincia. É o caso de Celanova, onde hai 4 destes aparcadoiros. En Verín son media dúcia. A idea non é outra que a de mellorar a mobilidade, facerlle a vida algo máis sinxela aos veciños e favorecer os intereses do comercio e a restauración local. 6 comunidades de montes de Rianxo forman parte da Plataforma pola Defensa do Monte que participa nun proxecto de bioeconomía forestal. Teñen máis dun 100 de animais en varios rabaños que manteñen limpo o monte en vez de utilizar medios mecánicos. É un dos rabaños da Plataforma pola Defensa do Monte da que forman parte 6 comunidades de montes de Rianxo. En total son 140 cabras, varias vacas de raza cachena, 2 burros e varias colmeas de abellas. As cabras son fundamentais para manter limpos os montes e aforrarlles traballos de roza ás comunidades. De noite gardámolos, refuxiámolos e despois de día pois soltanse. A principal traballo que teñen é a eliminación de biomasa, pero en sí tamén o que sería a eliminación de especies invasoras, como o noso caso aquí en Rianxo, a acacia negra. De desbroces en zonas máis abruptas, donde, por exemplo, un tractor non é capaz, sería de forma manual, non? Aí encarecería moitos precios e as cabras, pois, aí están na súa salsa, non? Traballando nesas zonas. Entonces, sí que é unha ferramenta importante nos montes, hai que xestionalas de maneira eficiente, en plantacións xa adultas, onde a planta pois xa non pode ser comesta por os animais, pero sí que moi boa ferramenta para os montes. Estes animais traballan e fan un labor educativo co alumnado do Colexio de Taragoña. Forman parte dun proxecto da Fundación Biodiversidade, do Ministerio de Transición Ecolóxica financiado con fondos europeos, e co que tamén colaboran outras organizacións, o Concello de Rianxo, a Universidade de Santiago e a Fundación RIA. Sí, temos contratado a través desta subvención 3 gandeiros que se ocupan do manexo do rebaño. Despois hai xente, enxeñeros técnicos, hai tractoristas, hai personal de apoio para traballos silvícolas. Hai un número importante de xente contratada. Despois de 2 anos están satisfeitos co resultado, pero agora remata o proxecto e teñen a incerteza de se poderá continuar.